María. Eh, teño Safari, Safari entre as mans, eh de Maite Carranza, e eh, ademais Premio EDB de literatura infantil, infantil pois sí, Neste caso, bueno, é para rapaces a partir de 10 anos, máis ou menos, e o protagonista é Dani, que é un rapaz que tivo aí un incidente nun zoo e quedou mudo. Desde que lle pasou eso no zoo, non fala. Entón os pais deciden que o mellor é boa idea facer un safari por África A ver, se si de algún xeito, porque o rapaz é mudo, por culpa deso, é dicir, falaba perfectamente, en o mellor así, igual recupera a voz. Entón, eh, van a África e ali eh, vai ver... Digamos que se vai ver metido en cousas cas que non esperaba. Pero vai aprender, por exemplo, que hai animais, como, por exemplo, os monos, os chimpancés, que moitas veces son tanto ou máis humanos que os humanos. Entón, el fala un pouco por signos, e a familia ve que os monos tamén falan por signos, entón, a irmán pequena di que foi Dani quen lles ensinou a falar por signos. Que no. claro, porque é cosa Pero, bueno, digamos que, bueno, bueno podemos sírvenos descubrir... para para que algunhas veces nos deamos conta de que eso, que hai animais incluso que poden ser máis humanos que nós, en moitas sí, facetas. en moitas, en, en moitas facetas, hai unha, hai unha das chimpancés que, digamos, que o adopta temporalmente, eh, non? Que nos moitas eh, veces E somos... o defende do resto... Y... E nos a veces tamén somos moi animais. Uh -huh. As cousas, as cousas como, como son. <laughs> bueno, pois pues, vámonos a ir de safari... Eh, con Maite Carranza, que é a autora deste, deste libro, con unhas ilustracións tamén moi bonitas, que son de Manuel Ortega eh de safari para descubrir eh os animais, animais e eh, a relación eh como viven e eh, a relación dos humanos co cos animais. Unha historia eh ademais para sí, para nenos de a partir de 10 anos. Pois xa saben, vamos de safari.